9, 8. ¡Xa! ¡Mononautas! Son mononautas e no espazo están. Pretenden ser heroes sen saber ben o que fan. Non son tan listos dentro do normal, nin tan bos co seu alento infernal. Mononautas, mononautas, mononautas. Se hai unha misión non deixan de loitar, pero isto é relativo, só un xeito de falar. Mononautas. Os monos! Monoite. No episodio anterior de Hospital Buraco Negro. O meu bebé! Onde vai o meu bebé? Cale, enfermeira Resus, que non é o seu bebé, é o seu pai. Papá quéreche moito. Ai, ai, Pepe, penso que vai ser un episodio de tres panos dos mocos. Ai. Ai. Wally, para que ves ese programa se te pon tan triste? Porque unha boa chorada déixate novo. Se non, éncheste de zume salgado e revéntanche os ollos. Mononautas, teño boas novas. Acabei o vídeo de exercicios. Glúteos ao máximo con Chipsky. Querédelo ver? Cale, cale! Wally está vendo a súa novela favorita, Hospital Buraco Negro. É magnífica! Ai, sempre choro con ela. Mira, son bágoas de Chimsky. Chegaron os resultados, doutor Bonfeller. Temo que é certo. Ten a enfermidade fatal e ficticia chamada monoite. Oxalá eu, o doutor Montagu Monfeller, recoñecera os síntomas da monoite. Hai días. Como non se decatou? E que síntomas son? Son estes tres. Un, esbirros fortes. Uf, canto po había aí dentro. E o segundo síntoma? Boa pregunta. O segundo síntoma presenta despiste grande. Quieto! Esquecín parar no baño. Ai! E cal é o terceiro síntoma? A vergoñenta perda de pelaxe. Diaño! Desprendéuselle moito mellor ca decote. A que veu iso? Dime por que o fixeches e pra qué? Gustan os tres síntomas da monoite. Ai! A ver, anímate, Wally. Igual a monoite non é tan grave. Actúo. Ah! O meu pobre e pelado Gus non pode saber que sofre monoite. Debo facer que nos últimos momentos de vida estea o máis cómodo posible. Pra iso el e máis eu somos irmáns. Estes monos non teñen remedio. Dio. Ai, vou ter que aclarar a confusión. E estragar este xiro tan divertido. Non cho permitirei. Coñezo ben os monos e isto acabará con alguén no cárcere. Sempre pasa. Que che dixen? É moi gracioso. Agarde, irmán, deixa que che mula a almofada. Xa era hora de que me tiveses algo de respeto. Así é como se trata a un irmán maior. Shh, agora durmo un pouco. Aínda non teño sono e ademais... Dixen shh! Ah, que valente e que forte. Non parece que esteas morrendo. Saíme de enriba! Acouga. Aquí me tes, aquí me tes. Cando me dou unha ducha quentiña, a roña sáeme do corpo axiña. Cando me dou unha ducha quentiña. Fixen o teu favorito pro meu irmán favorito. Bomba sorpresa de froita. Ui, que rico! Sorpresa! Ai, ai, como vou botar en falta verche a cara queimada. Wally. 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 Wally! Que raio fas? Sons relaxantes de balea espacial para axudarche a dormir. Pois xa estaba dormindo! Ah! Oi, Gus, podemos quedar con ela? Ah! que se comporta así? Ah, dillo ti. Wally pensa que tes monoíte. Na miña opinión non ten chiste. Ai, diso nada, é pra escachar. Eu, monoíte. É grave. Oes, irmán, mira o que che traio. Unha cama fúnebre. Ai, tomouno moi ben. Como podo ter monoíte se non me sinto mal? Da tensión estou ben e febre non teño ningunha. Pobre mononauta Gus. Sería mellor dicirlle que non padece monoíte. Non prohíbocho, isto é xa un estudo científico, as etapas da dor nos monos, de importancia galáctica, creo, e ademais moi divertido. Observa, a fase número 1 chámase diso nada, a min non. Diso nada, a min non. Son guapo, teño un rabo precioso que todos envexan e unhas cachas ben feitas que chaman a atención. Por que? Por que? Por que? Fase número 2, mono moi moi enfadado. Odio estes cachifallos. Furia, ira, rabia, violencia. Fase 3, facemos un troco. Douche a monoíte e ti dásme algo menos mortal. Diso nada, amigo. Fase 4, autocompaixón. Son un mono bo. Tiña unha vida moi boa. Por que ma quitan agora que empezaba a entender os arrevesados misterios da existencia? Contentábame tendo plátanos que comer e unha vida feliz e tranquila. E poida que de cando en vez cheirándome o sobaco que me gusta moito. Pero agora vai desaparecer. Ai, todo. E a última fase é tal vez a máis importante. Que máis ten? Bo, pois marcharei como cheguei. Espido e vendo a tele. É verdade, doutor Bonfeller. Contraeu a monoíte. Oh, es Wally. Estiveches vendo antes Hospital Buraco Negro. Estiven, sí. E crino todo de cabo a rabo. Por que o preguntas? É hora da monovinganza! O batido de banana que querías, querido e moribundo irmán. Moi espeso. Tráeme outro, anda. Agarda! Antes vouche volver cuspir na cara. Wally, cortaríasme as unllas dos pés. Estou malo. Con iso non. Xa sabes como me gusta. Sí. Cómeas. Cómeas. Así. Así. Admíteo! Esta foi a monovinganza mellor que vimos nunca na nosa vida. Créeme, aínda será moito peor cando Wally descubra que Gus está finxindo. Que Gus finxe que está mal. Ese mono vaimas pagar todas xuntas! Oi. Wally, xa se me acabaron os doces. Boa nova, Gus! Atopei a cura pra monoíte. A cura? Vaia, que boa nova. Avísote que é forte, pero estou disposto a causarche moita dor, porque pra iso están os irmáns. Ale, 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 espíritos malos da monoíte, marchade! Empezaremos o proceso cun diagnóstico a fondo e completo. Tal vez notes unha lixeira queimadela. Por favor, non te movas nada. Agora limparei os xermes malos da monoíte. Ajá. Totoro, toro, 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 toro. Pero a ti que demo che pasa? A min? E a ti que? Farsante, xa sei que nunca tiveche la monoite. Penso que pensas que sabe lo que pensas. Pero se non sabes seguro se sabe lo que eu sei, e se sabes que eu sei que teño monoite... Volvo empezar. Claro que teño monoite. Mira, achís, achís. Se a tes ti, entón eu tamén a teño. Achú, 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 achú. Oh, este disto entendes. Oh, pero parece que os dous cren que teñen a mortal e contaxiosa monoite. Atención, están rodeados. Detectouse un brote de monoite. Os que estean a bordo da nave quedan en corentena total. Sabía que acabaríamos todos no cárcere. Xa o dixen antes. A ver, quen se apunta a unha sesión de glúteos ao máximo? Mellora os glúteos é unha e dúas. Gus, tesme que perdoar que mesturara a realidade coa televisión e que pensara que tiñas unha enfermidade tan rara como inexistente, pero non che é culpa miña. Xa, pois ti perdoa tamén que finxira que tiña monoite. Dixeches monoite. Ah! Disco Espazo Profundo. Non, por favor! Non o pelo non! Ah! Quéimaseme! Ah! Ai, que me arde o cu! Ah! Corre, Dave, corre! Coidado que che pisa o rabo! Arde! Oiches, Wally, esa nave parécese moito á nosa. Axuda! Non molesten! Estamos vendo a tele! A ver, abride. Ah. Dave Espazo Profundo. Oi, irmán, que saes na tele con Dave Espazo Profundo. En serio? Non, agora xa non estás. Ola, nenos raros e peludos, necesito axuda. Ándame perseguindo unha terrible besta cospelume do planeta Bola de Lume. Contra iso xa o vin eu na tele. Necesito despistala. Pois dá a casualidade que teño un diploma falso en despistoloxía. Fareino eu. E ti, fíxate ben en como se fai. Iuhu! Besta cospelume. Mira pra miña versión sensual de besta ardente. Claro. Ás veces pregúntanme de onde saquei un corpo tan feito coma este, da miña nai, que tamén é unha cospelume e de moza foi modelo. Demasiado carmín. Eu teño unha idea. Ai, que risa! E que idea tan boa se che puido ocorrer, Wally? Ei, mirádeme! Son Wally! Como vou ter eu ideas? Aquí Wally tendo unha idea. Son Wally. E teño unha idea. Nome? Blar. Déixame ver. Temos un Blarg, hai un Barg, pero Blar non. Síntoo moito. Ah, Blar! Funcionou. E como se era unha parvada sen xeito? Era unha idea moi boa. Festa! Acabo de oír festa. Dave! Ha! Ben feito, e por iso te vou ascender de bola espeluxada a embaixador da troula. Pois, lata vella, aquí hai un superheroe que lle quere mandar un superbatido de froita. Lata vella, mira, estou feito máis ben de aluminio. Carai, xa podía aprender a educación. Ha! Ha! E a ti non te quero ver por aquí, que te espanta las mozas coxeguiñas. Veña a bailar, así me gusta mover o esqueleto, así, que ben. Móvome, bailo, apunto pra arriba e despois pra abaixo, apunto pra arriba e despois pra abaixo. Ala veña a bailar, macaco! Está ben, Chimsky é o mellor animador, eh? Menéome como a xelatina, bailo pola galaxia. Ei, robot multiusos, ven acó, Dave ten gana de mexar. Lamento, non estou equipado con váter portátil. Así que... Ai! Ah, ah, raio. Ah, ah. Ai, Por moi superheroe que sexa, que che depositen dentro algo así non é nada agradable. Con esta festa non hai quen durma. Non me oio nin pensar. Apunto para arriba, despois para abaixo, apunto para arriba. Basta! E isto vai por ti tamén. Se tiveses acceso á sala VIP, sentiríaste mellor. Iso nin se pregunta. Son un primate moi importante. Ven por aquí. A ver que din agora os que pensaban que por aquí ninguén me apreciaba. Ah! Hola! Carai, que sala máis cilíndrica. Afastade do medio, pelandráns. Imos ver, nome. Gus, o teu irmán. Vou mirar. Gus, o teu irmán. Iso que é sueco. O teu irmán, a ver, a ver... Sinto, non está na lista. Hola, colega, pasa, anda. Hola, meu vello, como vas? Algo baixo polo que vexo. Lévalo saco a rastro. Boa noite, ovo de chocolate. Como che vai, eh? Ovo de chocolate? Como deixas pasar ese ovo e non me deixas pasar a min? E como vou estar nesta lista se é a lista da compra? Mira, non hai máis ca plátanos. Home, plátano, que ben estás. Que dicías? Déixame entrar! Sinto meu, non pode ser. Hola, pon cangor vello can marciano. Pasa, veña. Ai, toquei o cu sen querer. Sinto, señores, estamos completos. Mira, mira, nena, como me gusta bailar, facer un espagat, o corpo menear. Ah, es lata vella. Hai limpar no corredor 6. E lixeiro. Vale, xa me enchín. Non che fago máis batidos nin volverei ser o teu váter. Así non se tratan os amigos e compañeiros. Ninguén bota a Gustav Iota mono do seu foguete. Abriu! Ah! Ah, condenada bolsa de queixo relado! Sabes que? Xúroche que nunca me caíches nada simpático. Isto non é culpa de Dave e OK. É culpa de Wally e da súa idea parva. Mira ben, son o mellor do mellor que hai. Mira ben, son o mellor do mellor que hai, ai, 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 ai. Ok, a ver, tirada crítica miña e ti tes 2 puntos menos. Oi, hola, hai sitio pra outro nesta ampla rocha? Nome? Walter, o teu irmán. A ver, déixame mirar na lista. Baixo o dedo polo papel moi devagar, facendo que miro na lista falsa mentres ti agardas nervioso a ver se aparece o teu nome escrito ou non. Non estás na lista! É todo culpa túa por seres un estragafestas. Culpa miña! Se fuches ti quen tivo a grande idea! Corrixo, non foi unha idea boa. Foi unha idea tirando a parva. Tirando? Non puideches ter unha idea máis parva? Pois a ti non se che había ocorrer nin esa parvada, porque es un sandeu. Iso non ten sentido, porque non tería unha idea parva. Ya! Ah! Mononautas! Gardad as forzas pra lle quitar a nave a ese louro ridículo! Retira iso! Dave Espazo Profundo é amigo noso. Tamén cando vos engana e vos lanza pra un asteroide. Por descontado. Éche algo chamado respeto mutuo e comprensión. Mírao no dicionario, lata vella. Ai sí, observade. Xa o sei, pensei que era un neno raro peludo, pero ao final resultou que era algo chamado Mononauta. <laughs> E ademais chámase Gus. Traizón! Estame furando o corazón sen piedade! E o outro mono, Wally, xoga con bonecos. Mirade para min, son un unicornio parvo e grande. Ah. Kevin! A conclusión, que non sinto respecto mutuo nin comprensión por eses dous. Ben chega. Imos recuperar a nosa nave e teño unha idea pra facelo. Dispense, señor. Oíu falar da Disco Inferno? Blah! Permítame que llelo explique. Achegádevos, que vos conto o plan. Ai, ai! Vesta ardente. Lume! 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 Que calor vai aquí! Festa na sauna! Dalle, dalle, dalle! Está chovendo! Festa da choiva! Queimou! Entroume algo de fame. Festa dos flocos! Xa ves, recuperámola. A miña idea funcionou ben. Mira, o noso programa favorito da tele. Dave Espazo Profundo. Ben! Ai, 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 Dáme a impresión de que este episodio xa o vin. Coidado! Corre, Dave, corre! Que te queima, corre!